ben, este é un premio que ten un xurado de lectores. É un xurado que non está amañado. De maneira que cada xurado, cada membro do xurado, cada persoa membro do xurado ten unhas características determinadas e ten unhas opinións determinadas sobre unha obra literaria, non? Entón, non podemos facer un paradigma exacto de que os premios Xerais automáticamente teñan unha repercusión inmediata e sempre a mesma, porque unha obra ten un aspecto literario determinado e outra pues, ten outro. Hai unha obra que comercialmente vai funcionar máis e outra que menos. O que si é certo é que, claro, globalmente os premios Xerais como iniciativa pues, teñen unha repercusión mediática e as obras, pues en fin, insisto, son variables, é moi variable a súa acollida según o contido. Bueno, eu creo que unha obra que se di que é problemática, que se define xa como problemática, pues a verdade é que está condenada a ser problemática, non? Bueno, con moito cariño, obviamente. Levamos algúns, pues, os 30 anos que cumplen os premios Xerais, levamos 30 anos nesta historia, metemos moito cariño, moitas ganas, é unha empresa cultural na cal pois, temos un desenvolvemento, pois, a verdade, moi agradable, e pensamos que é un desenvolvemento profesional e laboral que é absolutamente encantador. É dicir, podemos dicir, bueno, podemos chejar a idealizar o mundo que o libro é unha maravilla e tal, bueno, ben, a marxe disso, pois, o entorno do traballo no que nos desenvolvemos, pois, francamente, é un entorno moi agradable. Ben, fora disso, claro, non todo é tan bonito, non todo é tan bonito porque a historia é complicada, os momentos, bueno, podemos ir ao de sempre, que son difíciles, non? Pero, bueno, hai que ser audaces, eu penso que no mundo en que estamos hai que ser audaces e hai que usar moita cabeza, hai que ser tamén inteligentes, non? Entón, pois hai que buscar, aquí non nos podemos quedar parados e manter sempre, darlle a manivela porque sí, non? Darlle a manivela porque sí, pois sería tirar pa diante co que hace, non? Hai que pensar moi ben o que se fai, como se fai, cantos exemplares se editan, como se comercializan, e bueno, pois combinar as distintas formas que hai de producir, para tamén para que os custos da dunha producción pois non sexan moi gravosos e que facan inviable unha edición, e ao mesmo tempo pois tamén utilizar os sistemas que hai comunicativos para chegar ao maior número de persoas. E despois, claro, temos que ter sorte con que ao longo dun ano as obras que nos entran pois sexan tamén moi encaixables no noso plan editorial e que consideremos que o público as vai aceptar bueno, pois que van ter unha difusión e un mercado, non?